Estes son os meus tips para ir ao supermercado e facer unha boa compra nesta Costa de Xaneiro. Sempre debes ir ao supermercado cunha lista. Por qué? Porque así mercarás sempre o que necesitas. E dentro deste tip eu añadiría unha cousiña máis. Nunca vayas ao supermercado con fame. Por qué? Porque senón querrás comprar de todo. Se queredes produtos un pouco máis económicos, de mellor precio, mirade sempre abaixo ou mirade sempre arriba, porque a esta altura, a altura da man ou dos ollos, sempre van a estar os produtos que o supermercado quere vender. Outro truco que os vou dar é a mellor hora a que ir comprar a un supermercado. Esta é os sábados a partir das 7 da tarde. Os domingos moitos supermercados pechan. E que pasa? Que ten moitos produtos perecederos que o luns estarían estropeados. Entón, que fan? O sábado a partir das 7 da tarde rebaixan os prezos deses produtos. En resumo, o mellor para facer unha boa compra e non gastar demais e non caer nos trucos do supermercado é levar sempre unha lista ben feita.